Chapela Wolfco mandou en Muros en Rianxo, o club lidera a Liga A e a feminina, logo dunha fin de semana de remontadas na que as embarcacións da comarca non se achegaron ao podio. Dobre xornada da Liga Galega de Traiñeiras. A Liga A e a feminina fixeron parada en Mugardos, en Muros e en Rianxo, onde a emoción estivo moi presente. O sábado arrancou a competición nas augas que bañan o Porto Mugardés. Primeiro foi a quenda da Liga Feminina, onde Tirán conquistou a 7ª bandeira reganosa e conseguiuno logo dunha gran regata onde rápido colleu vantaxe coas súas rivais. A Megrove rematou segunda 35 segundos por detrás e Chapela pechou o podio. A mellor embarcación da comarca foi Cabo da Cruz, 7ª, mentres que Rianxo finalizou 9ª. Na Liga A, Chapela non tivo rival e axudicouse a 9ª bandeira con Concello de Mugardos por diante de San Bertolomeu e de Tirán. Urme foi o mellor clasificado da contorna ao rematar sexto e Cabo da Cruz completou a proba co 10º mellor tempo. E onte a Liga Feminina fixo parada en Rianxo. Estaba en xogo a 4ª bandeira Concello de Rianxo, onde se viviu unha gran pelexa entre Chapela e Tirán. Finalmente, o triunfo foi para as de Redondela por pouco máis dun segundo, logo de reaccionar ás acometidas das súas rivais. Mecos rematou terceira e nesta ocasión Cabo alcanzou o 5º posto. Sen embargo, as locais foron oitavas. Chapela lidera xeral, empatada a puntos con Tirán. Cabo da Cruz é sexta e Rianxo oitava. Pola súa banda, a Liga A recalou en Muros, onde Chapela prolongou a súa condición de invicto ao facerse coa 18ª bandeira Concello de Muros. Os de Redondela finalizaron a regata con 10 segundos de marxe con San Bertolomeu, segundo, e pechou o podio Tirán. Urme foi novamente sexto e Cabo 10º. Chapela domina xeral seguida de San Bertolomeu. Os muradán son o mellor club da comarca ao estar no sexto lugar, mentres que Cabo da Cruz é 10º.